Érase unha vez unha escola que por arte de maxia no país da arte se transformou. Motivados pola visita de Don Pincel, grandes e pequenos comezaron a disfrutar do prazer de pintar e de crear. Agora, os de infantil somos pintores e outros, máis famosos, as nosas aulas nomes lles dan. Inspirándonos nas súas obras, imos adornar esta árbore de Nadal. De Klim, unha espirou dourada. de Miró, A lúa de coles. De Picasso o Arlequín. De Van Gogh os xirasois. Listas tei soles de cores.
Velázquez unha menina.